Cantarelas é o noso novo espectáculo e, bueno, é un espectáculo no que vamos a amosar temas de antes e é un traballo que nos está facendo viaxar a nós incluso o pasado porque son melodías que hai moitísimo tempo que non cantamos e das que estamos tremendamente orgullosas e das que nos divertimos moitísimo. Pois Cantarelas é o resumo dos 30 anos de Leilía, donde vamos pretender pois amosar un pouquiño pois eso, a vida de Leilía e o percorrido que fixo. Unha viaxe no tempo, dentro dos nosos comenzos ata o día de hoxe, no que tamén incorporaremos temas novos do noso novo traballo que quitaremos pois a finales de ano. Neste 30 anos pasaron un montón de historias. Toda a miña vida máis importante está tinguida de Leilía. É o inicio da celebración do aniversario de Leilía. Comezamos con Cantarelas, con este espectáculo no que imos mostrar os nosos 30 anos e remataremos sacando un novo traballo no que haberá novedades musicais que algunhas xa as poderedes ver en Cantarelas. Non só no noso espectáculo de Cantarelas vai haber música, sino que vai haber outras moitas cousas que aínda estamos a darlle voltas. Aquí as miñas compis teñen claro que é o que van a facer Cantarelas, pero en realidad son todas unhas mentirosas, porque neste grupo non hai maneira de saber o que se vai facer. É dicir, somos 6 mulleres, normalmente un parto son 9 meses, pois nos multiplicade 9 por 6, pero todo xunto. É dicir, ainda non sabemos se vai salir nena ou nena, porque non queremos facer ecografía. Esperamos vos con Cantarelas.